Son o profesor que vai sustituir o señor Capadís. Recibídeo con amabilidade e simpatía, que non vos faltan. Os de terceiro A levan 4 anos sacando a mellor media da rexión. Cantos anos ten vostede? Teño 40. Entón, como pode ser aínda suplente? Rogaríalle que lles prestase unha atención particular. Que profesión che gustaría exercer? Mozo de almacén, caixeira de súper, señora da limpeza, profesor suplente, iso vai por ti, espetaroncho na cara. Diga. Non oio nada. Nunca houbo problemas. Sempre estiveron moi unidos. Son moi solidarios. Son adolescentes, non hai máis. Queren chegar ao límite. Sei que está desargallando algo. Tanto desexa que suceda algo na súa vida para encher un baleiro. Vasme deixar en paz. Por que o facedes? Vostede nega saber a verdade.